Se todos os descendentes dos galegos emigrados retornasen á nosa terra, Galicia estaría entre as primeiras comunidades autónomas de España en número de habitantes. Hai galegos en case 100 países do mundo. Emigrar foi a saída que buscaron moitos galegos para ter un futuro que se lles negaba na nosa propia terra. Hoxe en Historias de Galicia imos a chegarnos á vida daqueles galegos que se enfrontaron ao mundo sen máis armas que as súas mans e os seus soños. Falaremos dos emigrantes que marcharon e non volveron e dos que retornaron para intentar mellorar a vida nos seus lugares de orixe. E tamén falaremos dos emigrantes máis ilustrados e comprometidos coa terra. A eles debémoslles o himno, a bandeira e ata a Real Academia Galega. Todos eles viviron e moitos morreron fora, pero o seu pensamento estivo sempre en Galicia. Vigo é hoxe a escala dos máis grandes transatlánticos. A súa importancia mundial como porto pesqueiro é de sobra coñecida, pero non sempre foi así. Durante as primeiras décadas do século XX, centos de milleiros de galegos embarcaron cara a América desde o porto de Vigo en buques de diversas bandeiras, pero sobre todo británicos, alemáns e franceses. A captación dos emigrantes polas aldeas e vilas galegas, o seu traslado ao porto de Vigo e o seu envío cara a América foi un negocio lucrativo para empresas e particulares durante anos. Vigo, sendo a cidade máis industrializada de Galicia, foi unha das portas polas que saíron os galegos na procura de traballo. Coa aparición dos grandes buques transatlánticos de vapor e por mor das condicións naturais da súa ría, Vigo acaparou gran parte do tráfico marítimo e converteuse no primeiro porto de pasaxeiros cara a América. Para que se faga unha idea, no 1913 saíron daqui 733 transatlánticos e algún día ata 6 barcos do porto. Nese ano de 1913 saíron desde este peirao por riba dos 44.000 emigrantes. A maior parte ían con destino a Arxentina. Na nosa primeira historia de hoxe, imos contarlle a vida dun galego que emigrou a Arxentina no século XIX. Manuel Suárez Martínez ten 11 anos. Como todos os días, está lindando as vacas para axudar no traballo da casa. A súa infancia transcorre entre o traballo diario co gando e a asistencia á escola que principiou hai un ano. Pero hoxe é un día diferente. Seu pai acaba de morrer e a vida de Manuel vai mudar para sempre. Os tempos da escola remataron e a súa situación aínda vai empeorar cando a nai volva a casar un ano despois. A Peregrina, aínda que conserva o seu carácter rural, xa forma parte da área de expansión urbana de Santiago. Nesta carballeira do campo da Festa seguro que xogou Manuel de cativo, pero a súa infancia máis que xogando pasouna traballando, ata que a súa nai lle permitiu marchar da casa. A Manuel costoulle moito convencer a súa nai para que lle deixase marchar. O día da despedida chegou. Por fin Manuel vai partir. Conseguiu pasaxe para embarcar no porto de Carril cara a Cádiz. Leva recomendación para un veciño que vive ali desde hai varios anos e que é propietario dun posto de froita. Pero ata chegar a Cádiz hai que embarcar nun veleiro e pasar 4 días no mar. Durante 5 anos traballou en Cádiz en establecementos ligados á froita, á pastelería e á venda de café, ata que a ameaza do servizo militar fai que comece a mirar cara a América. As obrigas militares na España da época exixían a permanencia no exército durante 8 anos. Por sorteo, 1 de cada 5 mozos tiña que incorporarse ao exército, daí o nome de quintos para os sorteados. No reinado de Isabel II, os rapaces entregaban os mellores anos da súa vida ao servizo militar. Con esta situación, a única saída era poñer mar de por medio, embarcar clandestinamente e fuxir ás agachadas cara a Arxentina. Durante o século XIX e comezos do XX, a chegada de inmigrantes convertérase nun obxectivo estratégico do goberno arxentino, que necesitaba man de obra barata para poñer o país a producir. Para canalizar as riadas de europeos que chegaban diariamente ao porto de Bos Aires, construíuse este hotel de inmigrantes, que se inaugurou en 1912. Pero
non a todos os que chegaban se lles permitía o acceso ao hotel. Para seren admitidos tiñan que estar sans, ter os papéis en regla e estar en condicións de traballar. Os maiores de 60 anos non podían desembarcar. O primeiro acto de xenerosidade que tiña a Argentina cos recén chegados era darlles de comer nestas mesas distribuídas por toda a planta baixa do edificio, tal como se ve na fotografía. Aquí podían xantar dunha soa quenda máis de 1000 persoas. A estancia máxima permitida nestas instalacións era de 5 días, pero na práctica, as familias con fillos permitíaselles estar máis tempo, ás veces ata que atopaban traballo. Os 3 andares superiores deste edificio estaban destinados a dormitorios. Estas son réplicas das literas orixinais. Eran tal como están agora, sin colchóns, por cuestión de hixiene, e a inclinación desta lona facía ás veces de almofada. Nos 5 días que pasaban os emigrantes aquí, só tiñan que lavar a súa roupa. Eran as propias autoridades argentinas as que distribuían as remesas de emigrantes polas distintas provincias do país. Os galegos saían daqui pensando que algún día voltarían á súa terra, pero en moitos casos esa viaxe de volta non chegou nunca a producirse. Mentres Manuel vai superando penurias e progresando de traballo en traballo por diversos lugares da Argentina, a vida da súa familia non melloraba. Todos traballaban arreo, pero infrutuosamente. De tal xeito que a chegada dos cartos que envía Manuel, o que alcuman o americano, é un milagre. Este Banco de Galicia fundouse en 1905 pola necesidade de ter unha entidade financiera que canalizase o envío de cartos dos emigrantes a Galicia. Hoxe segue sendo un símbolo para moitos deles, aínda que perdese o carácter galego do seu capital. Hoxe, 16 de agosto de 1875, é o día en que Manuel volve á casa. Vaise presentar de incógnito. Algúns veciños crúzanse con el no seu camiño, pero ninguén o recoñece. María, a súa nai, tampouco. El dille que ven de parte do seu fillo, que está nas terras de Tandil, na Argentina. Raúl Alfonsín e Fernando de la Rúa, ambos os dous descendentes de emigrantes galegos, son dous dos últimos presidentes que exerceron o seu poder aquí, na Casa Rosada, situada na Praza de Maio de Bos Aires, considerada corazón da Argentina. Os devanceiros de Alfonsín e de la Rúa chegaron a Argentina nunhas condicións semellantes ás do protagonista da nosa historia. Pero, por que emigraron os galegos? Por necesidade ou por algo máis? Porque se ben é certo que Galicia era daquela unha terra empobrecida, tamén é certo que había outras zonas de España moito máis pobres que a nosa e que tiñan uns índices de migración máis baixos. Daquela que pasou? Castelao, na súa obra Sempre en Galiza, reflicte este fenómeno e apunta unha explicación. Aínda que os factores económicos fosen de abondo para explicar o fenómeno migratorio de Galiza, é o certo que non sabemos andar polo mundo á cata de benestar e que os demais españois morren de fame con tal de non enfiar camiños descoñecidos. Os galegos sabemos arranxar os papéis e pedir un pasaxe de terceira. Sabemos agacharnos nas bodegas dun transatlántico cando non temos diñeiro. Sabemos pillar estradas cun fatelo ao lombo ou empurrando a roda de amolar. Sabemos abrir fronteiras pechadas e pedir traballo en todas as linguas. Sabemos, en fin, canto debe saber un bo camiñante, aínda que o viaxe sexa o primeiro da nosa vida. Do carácter emprendedor dos galegos tense falado neste e noutros moitos libros, pero que foi de Manuel, o protagonista da nosa primeira historia? Vendo traballar a súa nai e os seus irmáns, Manuel comproba que a pesar dos 16 anos que botou fora, a vida na súa terra non cambiou para mellor. Nada no mundo que deixou ao outro lado do Atlántico ten o seu espello na sociedade galega. Un mundo separa as dúas realidades. Este é un país empobrecido, e alá hai esperanza e oportunidades. Manuel ten a decisión tomada. Volve á Argentina. Reparte os cartos que ten aforrados entre os seus irmáns e, por segunda vez, despídese de súa nai. O seu futuro, como o de moitos galegos, non está na nosa terra.
Esta é a avenida 9 de Xullo de Bos Aires, que con 140 metros presume de ser unha das máis anchas do mundo. Argentina, Cuba ou Venezuela foron lugares nos que os galegos buscaron unha terra de promisión. Algúns obtiveron riquezas, outros simplemente traballo e moitas penalidades. Podemos falar entón do éxito da emigración. Deixar a casa e a familia págase con cartos. Da utilidade dos cartos dos emigrantes imos falar na nosa próxima historia.